A Mancomunidade Barbanza-Arousa pon en marcha o Club de Produto Enogastronómico, un proxecto que busca posicionar a zona como destino de calidade ligado ao mar e ao viño, e que xa conta con 42 empresas e axentes adheridos. A Mancomunidade Barbanza-Arousa pon en marcha o Club de Produto Enogastronómico, unha iniciativa de cooperación público-privada que xa é unha realidade con 42 empresas, produtores e axentes turísticos adheridos dos 4 concellos da comarca. En concreto, participan 16 entidades da Pobra do Caramiñal, 15 de Boiro, 4 de Rianxo e 5 de Ribeira, tras unha primeira fase de encontros e obradoiros co sector nos meses de maio e xuño. Hoxe podemos dicir que o Club de Produto Enogastronómico Barbanza-Arousa é unha realidade. Decenas de empresas locais de restauración, aloxamento, de ocio, axentes turísticos, adheríronse ao proxecto despois de reunións de traballo previas nas que se lle explicou polo miúdo o obxectivo desta iniciativa. Falamos dunha ferramenta de colaboración público-privada dirixida a acadar o obxectivo de converter a comarca nun destino turístico de excelencia. O obxectivo é claro, consolidar Barbanza-Arousa como un destino turístico diferenciado, competitivo e sostible, vencellado á excelencia dos produtos do mar e aos viños da IXP Barbanza e Iria. Aquí neste territorio temos numerosos recursos, temos unha enogastronomía, que é o que estamos traballando agora neste momento, que ten un gran valor, porque ademais somos, xa sabedes, que vos vou comentar, unha zona conserveira de primeira orde, moi valorada a nivel europeo e incluso a nivel mundial. Temos un produto fresco dunha altísima calidade, os viños da IXP Terras de Barbanza e Iria. Entonces, realmente temos aí o recurso, temos aí o produto para traballar sobre el. Dende a Mancomunidade destacan que este club permitirá garantir estándares de calidade homoxéneos e ofrecer experiencias turísticas vinculadas á identidade do territorio. Defínese unha oferta única para todo o territorio, deseñaránse estrategias e accións de posicionamento e captación de visitantes e avaliaránse os resultados previa recompilación e análise de necesidades e propostas. O Club de Produto é unha rede profesional que garantirá estándares de atención e calidade homoxéneos en todos os servizos que reciba o visitante. O proxecto permitirá deseñar e comercializar propostas durante todo o ano, en colaboración con axencias de viaxes e operadores turísticos. Imos a seguir traballando ano tras ano, adherindo empresas, adherindo experiencias e fomentándoas, sobre todo, fomentando esas experiencias, comercializando, traballando con axencias de viaxe, porque é moi importante esa parte de comercialización e seguiremos creando ese produto e experiencias. O club nace integrado no Plan de Sustentabilidade Turística en Destino Viaxe a través da Historia dos Sabores, impulsado pola Mancomunidade Barbanza-Arousa co apoio da Axencia de Turismo de Galicia e financiamento dos fondos europeos Next Generation da Unión Europea.